Imos a comezar a exposición do tema de Aristóteles, vinculado tamén ao tema do helenismo. En canto a Aristóteles, hai que sinalar que o seu contexto é o afundimento do modelo político das polis gregas producidas pola conquista de Alexandre Magno no século IV antes da nosa era e a subordinación que isto conlevou das cidades gregas baixo o mando de Macedonia. Hai que sinalar que neste sentido Aristóteles sitúase no final da época clásica grega, na que se situaban Sócrates e Platón no contexto da democracia ateniense, e no comezo do helenismo, un período caracterizado porque as polis gregas deixan de ser autónomas e independentes, digamos que se antes eran as propias polis ou cidades-estado as que se daban as súas propias leis, tiñan as súas propias asambleas ou outras organizacións políticas dependendo de cal fora cada unha delas, pois agora todas se van a rexer polo imperio que constitúe Alexandre Magno. Tamén rómpese a idea de que os gregos eran superiores ao resto dos povos. Digamos que hasta entón os gregos tiñan esta concepción etnocéntrica de ser os superiores e o resto pois eran todos bárbaros. Mais unha vez que un pobo como os macedonios os conquista, pois digamos que esta idea vai se desvanecendo. Tamén se produce un certo individualismo derivado de que o individuo deixa de interesarse pola política de comunidade. É dicir, unha vez que se arruínan, digamos, estas polis-estado, pois, posteriormente, como veremos, o interese da propia ética vai se ir separando da propia política e vai a ir tendendo cada vez máis a outro tipo de concepcións. Isto veremoslo posteriormente cando falemos do helenismo, pero digamos que por eso hai que situar a Aristóteles neste contexto, digamos, no paso do que sería o contexto previo de Sócrates e Platón, da filosofía clásica grega, ao que será posteriormente, tras Aristóteles, o pensamento helenístico. Digamos que aquí é onde se sitúa. Hai que recordar, como veremos agora, que Aristóteles é o mestre de Alexandre Magno e digamos que terá un peso na súa educación. A cuestión é que falando da vida e obra de Aristóteles nace en Astaxira, arredor do 384 ou 383 antes da nosa era, ligado á corte dos reis de Macedonia, como decimos. Tras a morte dos seus pais, o seu tío enviou á Academia de Platón con 17 anos, arredor do 367 antes da nosa era, onde permanecerá como discípulo de Platón ata a súa morte, 20 anos despois, arredor do 347 antes de Cristo ou antes da nosa era. A esta etapa vincúlanse os escritos exotéricos de Aristóteles, que son dun estilo platónico, tanto na súa forma, escritas en diálogo, como no seu contido. Defende as teses do seu mestre Platón. Os cales tamén son denominados por Jaeger como os escritos da súa etapa platónica, en a que escribe obras como Eudemo ou Sobre a alma. Xa nos últimos anos na Academia comeza a distanciarse do pensamento de Platón, e tras a súa morte decide marcharse comezando unha viaxe por distintas cidades, como Asos e Metilene, nas que se casa 2 veces e nas que intenta fundar a súa escola. Neste período de 3 anos será cando Aristóteles estude biología e zoología e escriba diversas obras sobre estes temas nos que amose a súa orientación empírica e cara a fisis en a que se vai distanciando da teoría das ideas de Platón, que digamos era unha concepción moito máis idealista. Esta etapa, por este motivo, tamén se denomina etapa de transición e algunhas das obras deste período son Sobre o ceo, da xeración e corrupción e o primeiro esbozo da metafísica. Entre o 343 e o 335 aproximadamente vai exercer como mestre de Alexandre Magno, que é o fillo do rei de Macedonia, quen lle propón que sexa o seu educador. No 335 será cando vaya e funde a súa escola en Atenas, a que se denominará o Liceo ou Peripatos o Paseo, xa que, digamos, Aristóteles e os seus discípulos se dedicaban a dar paseos e a reflexionar mentras andaban. As ensinanzas da escola estarán divididas en 2 bloques, un privado e para os iniciados e outro público e para todos. O primeiro tratará sobre os escritos esotéricos de Aristóteles e o segundo sobre cuestións exotéricas ligadas tanto coa biología como coa ética ou a política. Posteriormente indicaremos a diferenza entre estes 2 tipos de obras. Esta etapa será denominada a etapa propiamente aristotélica, xa que nela o estaxirita desenvolve
sistematiza as súas ideas e produce a maioría das súas grandes obras sobre a lógica, categorías, sobre a interpretación, tópicos, sobre a metafísica, como a súa obra que posteriormente se denominará metafísica, sobre filosofía natural, física, sobre alma, sobre ética e política, a gran moral, ética Nicodemo, ética Eudemo e a obra política, e sobre estética e literatura, obras como retórica e poética. Tras a morte de Alexandro Magno, Aristóteles marcha de Atenas por ser visto como un colono estranxeiro e morre ao pouco tempo no 332 antes da nosa era. Unha vez dito isto, volvemos a reflexionar sobre a clasificación das obras de Aristóteles. Como decimos, hai dous tipos de escritos, os esotéricos, con S, que son escritos privados, apuntes para as clases, e que basicamente son a maioría dos textos que se conservan hoxe. E por outro lado estaban os exotéricos, con X, que eran públicos, obras publicadas, diálogos, e que apenas se conservan. Neste sentido, por eso, se vemos os textos de Platón e vemos os textos de Aristóteles, son moi distintos, porque mentras que de Platón basicamente temos os seus textos públicos, obras publicadas, diálogos e demais, de Aristóteles temos o contrario. Xusto se acabarían salvando estes textos que eran máis ben os apuntes para as súas clases. En canto ás épocas, pois como decimos, habería tres épocas. A época platónica, etapa na que é alumno da Academia de Platón, digamos durante eses 20 anos, que temos obras como Eudemo ou sobre a alma. Despois, a época de transición, etapa na que comeza a apartarse de Platón e ten unha versión cada vez máis empírica, e ten obras como sobre o ceo, da xeración e corrupción e o primeiro esbozo da metafísica, como decíamos. E posteriormente temos a etapa máis importante, que é a etapa de madurez ou etapa aristotélica, e digamos en a que desenvolve e sistematiza as súas ideas e produce a maioría das súas grandes obras, xa sexan sobre a lógica, sobre a metafísica, sobre a filosofía natural, sobre a ética política, como decimos, ou sobre estética e literatura. Digamos que todas as súas grandes obras son basicamente desta época. Ahora vamos a remarcar un pouco este feito de que Aristóteles sexa o discípulo de Platón. Hai que sinalar, como decíamos, que Aristóteles estudou desde os 17 anos na Academia de Platón, onde estaría cerca de 20 anos, é dicir, hasta cando tiña alrededor duns 37 anos. Aristóteles, no comezo, seguía ao seu mestre na súa etapa platónica, como decíamos. Posteriormente comezará a separarse sobre todo en torno á teoría das ideas de Platón, que non lle vai a convencer, e a respecto desto, Aristóteles vai a elaborar o coñecido argumento do terceiro home como crítica á teoría das ideas de Platón e vai a defender, como veremos, que as esencias están nas cousas mesmas, é dicir, vai a defender que hai un único mundo que é o conformado polos individuos e, digamos, que non ten sentido pensar que a esencia do ser humano ou a esencia da beleza, da valentía ou de calquera cousa vai a estar nun mundo aparte. Digamos que todas estas esencias realmente se atopan nos individuos. E somos nós os que, a través dun proceso de abstracción, as podemos quitar de aí, e isto xa veremos cando nos acheguemos á súa teoría do coñecemento. Pero fundamental é ver eso, que para Aristóteles só hai unha única realidade, non hai unha realidade ideal máis alá. E isto, digamos que el vai a defender a través do chamado argumento do terceiro home, que basicamente consiste nunha reducción ao absurdo da teoría do seu mestre. Basicamente, di que se por un lado temos os individuos, os homes particulares, que hai milleiros, e polo outro lado temos o modelo que sería a idea de home, pois el di que para poder comparar, digamos, aos homes particulares coa idea de home, faría falta como un novo modelo que tuvera uns trazos, digamos, que foran, digamos, os trazos comuns que teñen, digamos, esta idea de home máis os homes particulares. E así falaría, pois, isto do terceiro modelo. Por eso é o argumento do terceiro home. El di que unha vez que chegamos a isto, pois habería que volver a facer o mismo entre esta nova, digamos, idea máis a idea de home. E así di que habería que facer hasta o infinito. E que basicamente, pois, todo isto é unha forma de reducir ao absurdo isto de falar de modelos ideais que están máis alá dos seres humanos reais. E digamos que neso consiste o seu argumento. Como decimos, nunha reducción ao absurdo, en intentar mostrar que non ten sentido a teoría do seu mestre, e así é o que fará el. A este respecto, Platón vai a decir que Aristóteles é un estudante algo díscolo,
E Aristóteles vai responder, e así quedou grabado, que son amigo de Platón, pero máis amigo da verdade. Digamos que é unha frase de Aristóteles moi coñecida, ou polo menos que se lle atribúe a él, en canto a isto, en canto a que, aínda que sexa seguidor de Platón, eso non significa que vai aceptar todas as súas ideas. Agora pasamos a ver un pouco o que van a ser dúas partes fundamentais do pensamento de Aristóteles, que van ser a súa física e a súa metafísica. Hai que recordar en canto a metafísica que este é o nome que lle vai dar Andrónico de Rodas, que vai ser, digamos, quen ordene as obras de Aristóteles séculos despois, e que, digamos, ao atoparse cunha serie de obras que van a esas primeiras causas, a eses principios últimos, a esas, digamos, explicacións que van máis alá da propia experiencia, pois, como a outra parte se denomina física, physis, pois a esta vai chamar a metafísica, digamos, o que vai estar máis alá da experiencia. E así, digamos, van a quedar fixados estes dous campos, a física como estudo do sensible, o percibible polos sentidos, e por outro lado a metafísica como que estuda o que está máis alá do sensible, o que non é perceptible polos sentidos. A este respecto, dentro da física, imos a ter estudos en relación ao cambio e ao movimento, que é explicado segundo a súa teoría do paso da potencia e acto, que posteriormente veremos. Veremos tamén a cosmoloxía, a orde das cousas no universo, e veremos tamén o tema da alma humana. Así que a física estuda a psicoloxía, xa que ao estudar o universo tamén estuda os seres que o habitan. Tamén veremos os diferentes tipos de seres que sinala Aristóteles. Como vemos, os asuntos da física aristotélica para nós hoxe en día vinculanse casi máis á metafísica. Digamos, o falar da alma, falar de outros temas, pois hoxe en día vémolos como temas metafísicos, pero para Aristóteles, el entendía que esta era a parte máis física da realidade, que máis se podía percibir, e, digamos, que deixaban a metafísica para un campo, pois, digamos que moito máis, que vai máis ao ser, e a outra serie de temas, como veremos. Por ese lado, si este é o campo da física, tal como se entendía en Aristóteles, porque a cuestión é isto, que a física grega non é o mismo que a física contemporánea. Digamos que se a física contemporánea é máis cuantitativa, máis vinculada, digamos, á matematización e a reducción, a experimentación e demais, a física aristotélica era máis cualitativa, máis vinculada pois a este tipo de cousas. Falando da metafísica, como decimos, é o estudo do que está máis alá do sensible, o que non é percibible polos sentidos. E dentro desto temos o ser, digamos que é un tema fundamental en Aristóteles, o ser en tanto que ser, define tamén a metafísica neste sentido como a ciencia do ser, mentres as demais ciencias estudan partes particulares da realidade. Isto ten que ver con que para Aristóteles, como decimos, si cada ciencia estuda un ser particular, por decir así, as matemáticas, os seres matemáticos, digamos, as entidades matemáticas, a biología, os seres biológicos, digamos, os seres vivos, a física, digamos, os seres en tanto que corpos e demais, digamos que si a cada ciencia así actualmente lle podemos atribuir pois un tipo de ser que estuda, pois o que decía Aristóteles xa no seu tempo é que debía de haber unha ciencia primeira, un campo primeiro do saber que fora, digamos, a preguntarse polo ser, polo que comparten todas esas cousas que son. E digamos que isto é, digamos, un dos campos da filosofía que el vai estudar, o tema do ser. Despois, temos o tema das causas. Cales son as causas que explican a realidade? Como veremos, Aristóteles vai falar de 4 causas, xa o veremos posteriormente, pero digamos que é un tema fundamental nel. Por outro lado está o tema da sustancia, que digamos Aristóteles vai a distinguir o que é sustancial do que é accidental no ser humano para, digamos, defender a súa concepción, que veremos tamén a partir de, digamos, as distincións que fai en diferentes categorías para distinguir pois un uso substancial, por exemplo, do verbo ser, ou falar de que Sócrates, por exemplo, é un ser humano, digamos que isto é o que o define realmente, e un uso accidental das categorías que terán que ver con todos eses elementos que poden darse ou non, que Sócrates sexa máis alto ou máis baixo, que Sócrates este en Atenas ou en outro lugar,
e que digamos que vai a ser un uso non sustancial, senón accidental, e que digamos el di que isto xa se atopa na propia linguaxe a través do uso das diferentes categorías cando usamos o propio verbo ser. E digamos que é un asunto tamén vinculado coa metafísica. En este sentido, a sustancia é aquilo que subxace a todos os seres. Por último, tamén temos o tema de Deus como motor inmóvil, é dicir, como decíamos, a teoloxía, este tipo de campos, no seu día formaban parte da propia metafísica. Digamos que o estudo da causa última do universo é o que lle vai levar a Aristóteles a falar de Deus. Pero digamos este Deus vai ser como un motor inmóvil, é o que move sen moverse, e que digamos é como o principio que xera todo o movimento na realidade, que explica digamos todo o movimento e por que a realidade funciona como funciona. Pero é unha concepción de Deus moi alonxada da de hoxe en día. Este tipo de Deus non estaría preocupado polo que facemos os seres humanos, por cousas como os pecados ou cousas así. El simplemente pois é eso, algo tan elevado, algo que xera, digamos, todo o movimento da realidade, pero digamos que non lle interesan os asuntos humanos ou de outro tipo. Por eso é unha concepción moi distinta da divinidade. Agora xa podemos meternos nun dos temas importantes tamén dentro do aristotelismo, que é a súa concepción do ilemorfismo. Aristóteles, ao estudar como son os seres, vai a fixarse en que todo tipo de seres van a estar conformados por dúas partes, que van a ser a materia e a forma. Estas, como veremos, tamén van ser dúas das causas que el vai a identificar ou explicar cales son as causas da realidade. E digamos que todo ser está conformado por unha parte de materia, ile, en grego, e unha parte que será a forma, morfé, o modelo que sigue o ser creado, o modelo que o conforma. Neste sentido, a materia é o elemento informe, contido da forma, é un sustrato que é estructurable pola forma, e por outro lado a forma, pois só existe na materia, é o principio de determinación o que estructura unha materia informe. E aquí pois tedes o exemplo pois dunha cadeira, dunha silla. Vedes como por un lado estaría a materia, que podería ser a madeira, e por outro lado pois o modelo, os planos do que sería pois esa cadeira, esa silla. E despois vedes como o ilemorfismo sería, digamos, como estaría, digamos, ese ser, esa entidade, esa cousa, pois conformada de ambos elementos. E como vemos, pois a forma sempre ten que estar nunha materia, non pode haber unha forma, digamos, illada, aínda que aquí o intentemos representar, digamos, separadamente co dun plano, digamos que o que di Aristóteles é que a materia sempre ten unha forma, digamos que na realidade que nos atopamos, pois sempre pois as cousas, digamos, que xa están estructuradas de alguna forma determinada, pero digamos que ao pensar como está constituída a realidade, pois podemos ver eso, que realmente se poderían constituir de formas moi distintas e podemos, en cada cousa particular, ver cal é a súa materia e cal é a súa forma, cal é o modelo que seguiu, digamos, ao estructurarse. Agora pasamos a explicar o movimento. O movimento é un dos temas fundamentais da filosofía desde os presocráticos, tamén así como cales son as primeiras causas da realidade e demais. E a cuestión é que como explicamos o paso de que algo non se mova a que se mova, de que algo sexa dunha forma a que sexa de outra. Isto Parménides é o que lle chamaba paso do ser ao non ser e que el vía como inaceptable. Pois Aristóteles, para darse con, digamos, esta situación e para explicalo a súa maneira, o que vai a identificar é dous planos, digamos, do momento que, digamos, explican a realidade, que vai a ser o paso do acto e a potencia. Isto que vai a querer decir é que calquera cousa xa pola súa propia natureza xa vai a ser algo nun futuro, digamos que xa ten esa potencialidade dentro de sí. En este sentido non é un cambio do ser ou non ser, porque o que é no futuro pois xa estaba aí potencialmente nel. Por eso digamos que non vai haber un salto do ser ou non ser, senón que é un desenvolvemento desde o ser desa cousa. Así, aquí tedes, por exemplo, un exemplo dunha semente, digamos que potencialmente xa podía chegar a ser unha planta, xa podía chegar a ser unha árbore ou o que fose. Digamos que a semente é semente en acto, pero potencialmente pois é unha planta, unha árbore ou o que sexa.
Isto, digamos, é un exemplo do que queremos decir, de que realmente en cada cousa xa está as súas potencialidades contidas nel. Esta é unha concepción que terá moito desenvolvemento ao largo do tempo e que ten que ver con cando falamos das potencialidades de algo, de convertirse en outro algo, e digamos que isto posteriormente pois Aristóteles vai levar ao campo do ser humano, de como digamos no ser humano desde que un bebé está toda esa potencialidade de convertirse en un ser humano pleno. Veremos como isto se vai vincular tamén ca súa teoría política, ademais, en canto a súa concepción do ser humano como un ser político, un ser social, xa desde a natureza, xa que para desenvolverse plenamente, pois o terá que facer pois nunha comunidade. Isto xa veremos dentro dun pouco. Pero digamos que así vemos estes dous elementos. Nese sentido, a potencia é o que o ser pode chegar a ser, e o acto é o que o ser xa é. E a potencia, incluso se poderían distinguir dos tipos de potencialidades. Estaría a potencia máis activa, o poder de producir un efecto en sí ou un outro, exemplo, o lume, a capacidade de quentar, queimar ou destruir, e por outro lado unha potencialidade máis pasiva, a posibilidade de cambio ao recibir unha acción dunha potencia activa. Por exemplo, a madeira pode rachar, arder e demais. En canto, digamos, o acto, pois como víamos, xa víamos ese exemplo da semente. Unha semente en acto, pois é a propia semente, e a semente en potencia, pois é unha árbore, xa que podería chegar a desenvolverse plenamente si pois comeza a crecer, si ten os seus nutrientes e demais. Agora vamos a ver os tipos de seres. Aristóteles vai a falar dun ser supremo, que sería inmutable, que move sen ser movido, e que é o que estuda a teoloxía, digamos, como decíamos antes, ese motor inmóvil ao que el, digamos, se identifica con Deus. Eso, digamos, que é o ser máis elevado, o tipo de ser supremo. Despois están os seres manufacturados, os seres artificiais, que, digamos, non teñen en sí mismo o principio do seu cambio. Son producidos pola técnica humana, pero independentes da mente do ser humano. Son os que estuda a técnica. Podemos pensar, pois eso, nunha serra ou calquera tipo de instrumento creado por nós. Hai múltiples, incluso unha propia casa ou calquera outra cousa, digamos, que ten que ver con isto. E despois están os seres naturais, como os animais, as plantas, os elementos, digamos, e aí pois tamén estarían os seres humanos e demais, que existen por natureza, e digamos que posúen en sí un principio de movimento de repouso, e digamos que as cousas naturais son as que están suxeitas a cambios, sofren alteracións. Son as que poden desenvolverse, digamos, como decíamos, que un neno pois pode chegar a ser un ser humano plenamente desenvolto e demais. E digamos que esta sería a escala, serían os tipos de seres que identificaría Aristóteles. Unha vez visto isto, pasamos ás 4 causas. Xa falamos de 2 causas, de que todo estaba conformado, calquera, digamos, cousa, calquera ser está conformado por 2 elementos que son esa parte, esa materia e por outro lado esa forma, e isto exprésase na súa teoría das 4 causas a través da causa material, que é aquilo de que algo está feito. Por exemplo, nunha estatua podría ser o bronce, o mármore ou o granito, dependendo de que estea feita, e a causa formal, que é o que informa un ente, o que fai que sexa o que é. No caso da estatua, pois o modelo que segue, o plano ou o proxecto. Estas son 2 causas intrínsecas en canto a que xa están na propia estatua. E, como veremos, Aristóteles vai explicar que esta causa material da que el fala, pois basicamente vai a recoller esa tradición de pensamento que xa se atopaba nos presocráticos, de buscar cal era a causa pola cal estaba conformada a realidade. E digamos que os presocráticos sobre todo vanse centrar en causas materiais, como poida ser a auga no caso de Tales, o aire, o lume no caso de Heráclito e demais. Digamos que vai haber este tipo de explicacións que Aristóteles vai identificar con este primeiro tipo de causa, a causa material. Despois, a causa formal, el vai a identificar tamén con Platón. Vai decir que a causa formal, a súa maneira, pois xa daba Platón cando falaba da súa teoría das ideas, que aínda que el non comparte esta teoría, pois digamos que era xa un tipo de explicación a partir das formas, das esencias, de como era a realidade das cousas.
E despois pois pasamos aos outros dous tipos de causa que van ser causas extrínsecas. Por un lado temos a causa eficiente, que é o principio axente do movimento ou da mudanza, neste caso pois o escultor, e o principio axente que digamos é o que desde fora pois crea esa, digamos, novo obxeto, nova realidade, nova cousa. E por outro lado temos a causa final. A causa final vai a ser o fin para o que está feita. Por exemplo, no caso dunha estatua, pois sería adornar un templo. E a cuestión é que estas dúas causas son extrínsecas porque son desde fora, non están no propio obxeto, na propia cousa que é creada. E por un lado, a causa eficiente, Aristóteles vai nos dicir que esta tamén xa pensara digamos, Empédocles cando falaba do nous como unha inteligencia ordenadora que iba a ordenar, digamos, a realidade conformado polos 4 elementos, e tamén xa estaba, especialmente tamén en Platón, sobre todo na súa obra O Timeo, na que el vai a falar, se Platón fala de que hai dous mundos, o mundo sensible e o mundo das ideas, pois o que explica Platón é que o demiurgo, un artesán divino, pois digamos foi o que creou o mundo sensible tomando como modelo o mundo das ideas e a partir da materia. E digamos que dá toda unha explicación Platón que basicamente pois introduce eso, o demiurgo como unha causa eficiente da creación do mundo sensible que é no que nos vivimos. E a cuestión é que por eso tamén se pode ver como un antecedente da causa eficiente da que fala Aristóteles. E por último temos a causa final. A causa final, a cuestión é que Aristóteles di que ele é o primeiro en introducila, que digamos, e vai dicir que é a causa máis importante, porque Aristóteles, como veremos, ten unha concepción teleolóxica, e neste sentido, el pensa que todo ten un fin, ten un telos. E neste sentido, o finalismo é unha parte fundamental do seu pensamento, e por eso lle vai dar unha gran importancia a esta causa, que é dicir, o motivo, a natureza de cada cousa de tender cara a algo, pois é o que a él máis lle importa. Neste sentido, agora tedes un texto no que se explica, digamos, estas 4 causas, no que Aristóteles, pois, vai falando delas. Por eso comeza dicindo compre examinar as causas, cales e cantes son, e como podedes ver, pois vai a falar de 4. E estas 4, pois van a ser das que estamos falando. El vai a poñer exemplos. A primeira causa vai a ser a causa material, que el vai a definir así. Chámase causa a ese constitutivo inherente do que se fai algo. E vai poñer o exemplo do bronce da estatua ou da prata para a copa. Despois vai falar da causa formal e vai definir neste sentido. É a forma e o modelo, é dicir, a definición da esencia e os seus xéneros. E aquí el vai nos poñer un exemplo sacado da música e das matemáticas que é a relación que a causa da octava que é a relación de 2 a 1 en xeral o número. Neste sentido, por eso hai quen tamén vincula esta causa formal a digamos, Pitágoras. Digamos, Pitágoras que dicía que os números eran do que estaba constituído toda a realidade, pois algúns van a concebir como unha causa material, por a concepción que tiña el dos números, pero outros van a ver máis como unha causa formal e tamén o van vincular a esta concepción. Pero a causa é que, sobre todo, pois eso, é a forma e o modelo. Por outro lado, temos unha terceira causa que el define así: é aquilo de onde xorde o principio primeiro do cambio ou do repouso, así que entón unha resolución é causa o pai é causa do fillo, en xeral o que fai é causa do feito, e o que produce un cambio é causa do cambiado. Como vemos, pois, el pon un exemplo do pai sobre o fillo, e tamén, pois, eso, de cada vez que alguén toma unha acción, pois, do resultado desa acción. E por último, fala dunha cuarta causa que é o fin, aquilo para o que é algo. E pon un exemplo que é o da saúde con relación ao paseo. Neste sentido, así vemos como el pois expón estas 4 causas. Así, a este respecto, agora teríades unhas actividades que basicamente sería sinalar o tema do texto
e ir definindo e explicando cada unha destas causas en relación ao texto e poñendo exemplos. Sería interesante que puxerades exemplos distintos aos que xa falamos, e así pois veríase de que analizastes ben este texto. E agora tedes un exemplo de como habería que analizalo, indo máis alá destas propias preguntas. Como decimos, estaría ben sinalar que esta obra pertence ao período aristotélico de madurez de Aristóteles, tamén que o tema do texto pois é a causalidade e as 4 causas, e a súa explicación de cada unha delas. E despois, pois estaría ben, por unha parte, explicar todo o que vos fun dicindo de como o problema do cambio e o movimento era un problema xa esencial dende os presocráticos na filosofía, todo o que vimos a respecto de como Parménides pois negaba a posibilidade do cambio e como, digamos, certos autores pois van a defender que o cambio é a propia esencia do mundo, como vai decir Heráclito, e como, digamos, vai haber outras teorías a este respecto, e como, digamos, Aristóteles pois vai a continuar esta mesma liña. Tamén será importante pois explicar como acerca da causa material, formal e eficiente pois hai outros autores precedentes dos que Aristóteles pois se ve influído, e como pois el di que a causa final pois é unha introdución e un descubrimento, por decirlo así, seu. Despois habería que explicar estas 4 causas, en que consisten, poñendo exemplos e demais, e tamén pois falar de como estas 4 causas se poden distinguir en 2 bloques. Por un lado, as causas intrínsecas, que son a material e formal, que ademais se poderían vincular ca teoría do hilemorfismo, como xa vimos anteriormente, e por outro lado estaría a causa eficiente a final, que serían ese tipo de causas extrínsecas, exteriores aos propios seres. Unha vez visto isto, pasamos a falar dos tipos de cambio e movimento. En canto aos tipos de cambio, habería o cambio sustancial e o cambio accidental. O cambio sustancial sería o de xeración ou corrupción. Neste cambio, un ser deixa de ser a entidade que era para transformarse en outra distinta. Por outro lado estarían os cambios accidentais. Este é o cambio cualitativo, son as alteracións e consiste na actualización dunha potencialidade cualitativa dunha entidade, como a conversión dunha froita verde en vermella. Non deixa de ser unha froita, non cambia de sustancia, pero digamos que hai certos cambios nela. Despois está o cambio cuantitativo, consiste no aumento ou disminución dunha cantidade de determinada sustancia, como o crecemento. Podemos pensar no mismo, como esa propia froita, sin deixar de ser froita, pois cada vez vai crecendo máis. E despois está o cambio de lugar. Son as traslacións nas que se substitúe unha posición local por outra. Tamén neste caso se dá o paso da potencia ao acto. A potencialidade de estar en determinado lugar actualízase. Por exemplo, pois eso, se esa froita cae da árbore e se atopa no chan, pois non deixa de ser ela mesma esa froita, por eso non é un cambio sustancial, é un cambio accidental, cambia de lugar, pero sigue sendo si mesma. E por outro lado, temos os tipos de movimento. Temos o movimento natural, que sería, no caso dos ceos, pois o movimento circular, que digamos para Aristóteles o movimento máis perfecto, e por outro lado temos outros 2 tipos de movimento, que son o movimento cara arriba e o movimento cara abaixo, que como veremos, isto ten que ver ca súa cosmoloxía, digamos que as cousas que estean conformadas dos elementos da auga e a terra van moverse cara abaixo de forma natural, como cando collemos un objeto e o deixamos caer, pois digamos que ten esa tendencia cara abaixo. En cambio, o que está conformado de lume e aire, pois vai ter unha tendencia cara arriba. Só podes pensar no fume, por exemplo, de calquera cousa, digamos, é como tende cara arriba. E por outro lado, a parte dos movimentos natural, estarían os movimentos violentos. Serían os causados artificialmente, como cando lanzamos unha pedra ao aire, digamos que estamos a desplazar a pedra do seu lugar natural, que sería o chan, obrigándoa a seguir unha traxectoria. Unha vez visto isto, pasamos a súa cosmoloxía, da que xa estábamos apuntando algún elemento. A cuestión é que Aristóteles vai ter unha concepción geocéntrica do universo, no cal a Terra vai estar no centro. E despois pois van estar outros planetas, despois van estar as estrelas, e así hasta chegar ao final do universo, na que estarían pois as estrelas fixas.
E a cuestión é que vai a distinguir dúas partes do universo. Por eso se vai falar de que un universo heteroxéneo en canto a que vai haber dúas partes diferenciadas cas súas propias características. Vai estar, por un lado, ese mundo sublunar, que digamos en el que vivimos nós, que está suxeito a xeración e corrupción, a este tipo de cambios, a temporalidade e a imperfección. Todas as cousas se compoñen dos 4 elementos, lume, auga, aire e terra, e por eso o seu movimento natural é cara arriba e cara abaixo. Despois, estará por outro lado o mundo supralunar, que digamos que inclúe a parte superior ou máis afastada da Terra. Está formado polos astros, seres inanimados eternos e incorruptibles. E está formado por unha sustancia distinta, un elemento distinto que é o éter, que é o quinto elemento. O seu movimento é circular, ou sexa, perfecto, como decíamos. Neste sentido, como dicimos, o universo é unha enorme esfera, o punto exterior é a esfera das estrelas fixas e cara ao interior se van situando os corpos celestes, estando situada a Terra inmóvil no centro. Os corpos celestes están encerrados en esferas cristalinas, deste xeito o universo preséntase como completamente cheo, non hai espazo baleiro entre unhas esferas e outras, todas están en contacto, o que vai permitir a explicación do universo. Digamos, desa unidade, aínda de que cada unha pois tiña as súas propias diferencias, pero digamos que é todo como unha esfera. Dado que o universo é finito, non cabe pensar nun lugar fora do universo, ningún lugar o cal estea colocado, digamos, no que estea colocado o universo. Digamos que o universo recolle todo o que hai, pois está nese universo que é como unha esfera enorme, máis que é así. Unha vez visto desto, pasamos a falar da psicoloxía, é dicir, sobre a psique, que é a alma. Para Aristóteles vai haber 3 tipos de alma, ou 3 partes da alma. Digamos que isto semellase á concepción de Platón e, neste sentido, tamén para él a parte máis elevada ou o tipo de alma máis elevado vai ser a alma racional, referida ás funcións de tipo intelectivo e de coñecemento, da deliberación, de tomar decisións e demais, que son irreductibles aos principios vegetais ou sensitivos das partes inferiores da alma. Neste sentido, a alma racional só a teñen os seres humanos. O segundo tipo de alma é a alma sensitiva. Digamos que a alma que teñen tanto os seres humanos, porque eles teñen ambas partes da alma, como os animais. Digamos que este tipo de alma predilecto dos animais, que é a que rexe funcións como a sensación ou o movimento. E posteriormente, o tipo de alma inferior, que tamén temos nós e que tamén teñen os animais, vai ser a alma vegetativa, que digamos é a propia dos vegetais, é a única que teñen eles, e digamos é a que corresponden ás funcións máis elementais da vida, como o nacemento, crecemento, alimentación e reproducción. Así vemos pois a explicación de Aristóteles e de como, pois eso, mentres que nós temos as 3 partes da alma, pero a nosa propia parte fundamental é específica e a racional, pois para os animais teñen 2 partes da alma e a súa máis específica e a sensitiva, e as plantas pois só teñen unha parte da alma que é a súa máis específica, a única que teñen realmente, que é a vegetativa. Agora pasamos a explicar a teoría do coñecemento de Aristóteles. Como podedes ver no esquema, o coñecemento comeza co que captamos polos sentidos, xa sexan a cor, o sabor, a dureza, o perfume ou o ruído a través dos sentidos da vista, gusto, tacto, olfato, oído. A partir do cal, o noso entendemento, a través da abstracción, elabora imaxes e conceptos, cos que posteriormente volve a aplicar para comprender o mundo. Así, neste sentido, en contraposición a Platón, a esencia do obxeto é algo que elabora o ser humano a partir do que capta el do mundo, e non unha idea que se atopa máis ao lado sensible. Así, eu vexo unha flor e quédome na miña memoria con esta experiencia, con esta sensación de que era unha flor. Vexo máis flores e digamos que a partir da memoria e a imaginación, pois podo comparar e empezar a abstraer cales son eses trazos que comparten as diferentes flores que eu fun vendo. Algunha amarela, algunha azul, algunha roxa, algunha vermella, é dicir, algunha de cada cor. E digamos que a hora de comparar diferentes flores de tamaños, diferentes cheiros e demais, pois acabo abstraendo eses trazos que podemos decir que comparten as diferentes flores coas que eu me fun atopando,
e esa vai ser o que considere esa esencia da flor, e que vou a recoller no meu concepto dunha flor. E concepto que eu cada vez que vexa unha nova flor pois vou a ir aplicando. Por iso digamos que nos creamos os conceptos a partir de ver que diferentes seres pois se parecen entre eles e digamos despois ao aplicar estes conceptos a novos seres. E así continuamente, e así como se van actualizando tamén eses conceptos. E así é basicamente como funciona, digamos, o noso coñecemento. Por eso esta é unha explicación máis empírica e realista do coñecemento en correspondencia, digamos, con Platón e a súa concepción máis idealista acerca de que había un mundo máis alá, no cal nos podíamos, digamos que, coñecer a realidade das cousas indo a esas esencias que estaban nun mundo aparte, a través sobre todo de que a nosa alma pudera recordar, e digamos que toda esta teoría, pois contra ela, contra a teoría das ideas e demais, pois Aristóteles dá esta explicación, na que, pois como vemos, os sentidos teñen un peso máis importante, porque van a ser a base do noso coñecemento, aínda que o noso coñecemento, igual que en Platón, o fundamental vai a ser ese coñecemento máis universal que nos sacaremos da comparación dos diferentes seres, como vemos. Unha vez visto isto, pasamos a outra parte fundamental do pensamento de Aristóteles, que é a ética. A ética aristotélica vai ser unha ética eudaimónica, que neste sentido vai ser unha ética vinculada, como veremos, a que o ben vai a ser a felicidade. Mais vamos a ver a que sentido tiña isto para Aristóteles. Eudaimonía en grego significaba a plenitude do ser, e digamos que, como decimos, que hoxe en día denominamos felicidade. Aristóteles entendeuna como exercicio virtuoso do especificamente humano, é dicir, a razón. O uso popular do termo refírese a un estado da mente e alma relacionado coa alegría ou a prazer, mas a eudaimonía non é igual para todos, cada ser a cada súa plenitude, segundo cal sexa a súa potencialidade ou natureza específica. Así, no ser humano, o que lle distingue é propio seu é o coñecemento, a sabedoría, a razón, e xa que logo en termos xerais será a través de lograr realizarse nesa dimensión que finalmente chegue á plenitude das súas potencialidades, conseguindo a felicidade. É dicir, para conseguir a felicidade temos que guiarnos polo camiño da razón, polo camiño do coñecemento, basicamente polo camiño da filosofía. Outro asunto importante é a relación entre a ética e política que hai basicamente no pensamento grego clásico, entendendo por tal pois Sócrates, Platón e Aristóteles. A cuestión é que a política é o espazo de amplificación da ética, que é a realización do ben. Pero, por outra parte, a ética non é máis que asumir a orde política natural e vivir conforme a ela. A orde política legitímase polo seu carácter ético, a felicidade, o ben e a utilidade de todos. E a ética determina a actuación en sociedade en función do ben común. Nese sentido, ética e política fúndense na súa concepción da felicidade. Ahora pasamos a falar, dentro da ética, dun concepto fundamental que vai a ser o de virtude, que ven do grego arete. Aristóteles vai a falar de que hai dous tipos de virtudes. Por un lado van a estar as virtudes éticas, que son das que acostumamos a falar, virtudes de carácter práctico, como a fortaleza, a xustiza, e que relaciona algunhas destas virtudes co alma sensitiva en canto que a que corresponde moderar os impulsos inmoderados da natureza, algo que, como vemos, é similar ao que pasaba, digamos, con Platón. E, por outro lado, vai haber outro tipo de virtudes, que van ser as virtudes dianoéticas, de carácter intelectual, e que consisten no exercicio da actividade racional e relacionados, por tanto, co máis propiamente humano, a alma racional. Neste sentido, van a ser 5. A primeira é o intelecto, intuición intelectual que capta de maneira inmediata os principios do noso coñecemento do universal e necesario, que serven para as demostracións da ciencia. A segunda, ciencia. Obtén coñecemento mediante demostración a partir dos principios obtidos polo intelecto. Despois, como terceira virtude dianoética, teríamos a sabidoría, que é a propia dos filósofos, saber máis elevado e a vez menos útil a nivel práctico. A cuarta sería a arte, o hábito productivo acompañado da razón verdadeira. Crea o coñecemento e a habilidade para producir cousas. O quinto sería a prudencia, o hábito racional, verdadeiro e práctico.
acerca do que é bo e malo para o home. Diríxese á acción moral elixindo o correcto en cada ocasión. Como veremos, a prudencia vai ser a virtude dianoética máis importante, porque, digamos, é a que vai a guiar a propia consecución das virtudes éticas. Digamos que vai a ser a conexión da parte máis teórica coa parte máis práctica. A prudencia xa era algo fundamental en Platón, recordaredes que era a virtude fundamental do sabio, a cal non era só sabiduría, sino tamén prudencia. Digamos, saber como actuar en cada momento, elegir o correcto en cada cuestión, pois é algo fundamental. E vaise vincular co que veremos posteriormente do xusto medio, do termo medio, que ten que ver, quero dicir, con que ante cada feito, ante cada situación na vida, sempre vai haber algo por efecto, digamos, vai haber unha virtude, un comportamento virtuoso. E por outro lado vai haber comportamentos que sexan vicios e que os serán por exceso ou por defecto. Aquí podemos pensar en casos como a valentía. A valentía é unha virtude. Digamos que ter pouca valentía levaríanos a cobardía e ter un exceso de valentía levaríanos a temeridade, de arriscarnos a nosa vida, digamos, dunha forma que non sería tampouco virtuosa. E por eso, digamos, por defecto, pois sería un vicio, e por exceso sería outro vicio distinto. O xusto medio, o termo medio, sería, pois neste caso, a valentía. Tamén podedes pensar no caso dos cartos, de, digamos, saber gestionalos ben, pois é virtuoso, e digamos que despilfarralos, pois é un vicio, e non gastar ningún nunca, ser un avaro, pois é outro vicio distinto. Por eso, digamos, que el sempre vai poñer exemplos así. Por último, falar de que a amizade é tamén un elemento fundamental para Aristóteles. A amizade defínese como calquera relación que está fundamentada na solidaridade ou no afecto e pode ser de tres tipos: por placer, por utilidade ou por ben. As dúas primeiras desaparecen cando desaparece o prazer ou a utilidade, de modo que a verdadeira amizade é por ben, xa que é a única enraizada na natureza humana. E digamos que ten un componente fundamental para formar as propias comunidades. Digamos que a comunidade ten moito que ver con lazos de amizades que se constitúen entre as diferentes persoas, familias e demais. Por iso é un elemento importante en Aristóteles. Agora pasamos ao texto de Aristóteles, Ética a Nicodemo, libro 2, e digamos aquí, neste texto, é no que el vai facer esta distinción entre os diferentes tipos de virtude. Por un lado, estas virtudes intelectuais que van ser as dianoéticas, e por outro lado, as virtudes máis que teñen vinculadas co comportamento, que van ser a ética. El vai nos dicir que cada unha destas se adquiren de forma distinta. Vai dicir que as virtudes intelectuais, as dianoéticas, teñen que ver moito coa aprendizaxe, coa experiencia e o tempo, mentras que as éticas elas vai vincular máis a costume. Hai que recordar que costume en grego significa ethos, e digamos que do concepto ethos é do que vai derivar a palabra ética. E digamos que neste texto pois vai a ir exemplificando este feito para dicir que as virtudes éticas, como a xustiza, a temperanza, a valentía, basicamente para adquirilas non se trata tanto de unha cuestión intelectual como pode ser as virtudes dianoéticas, de estudar moito para conseguir ese saber ou para conseguir esa ciencia ou esa arte, como digamos na importancia que vai a ter a repetición. A repetición é, digamos, acostumarnos a algo. En este sentido, el vai nos explicar que o que chega a ser xusto non é, como podía decir Platón, porque coñeza que é a xustiza, senón que o que chega a ser xusto é por actuar xustamente en multitude de ocasións. É dicir, se non se actúa así, pois non se chega a adquirir, digamos, esa virtude. O comportamento virtuoso, digamos que a virtude, e poder decir de alguén que é virtuoso, pois é un derivado do seu comportamento virtuoso, do seu comportamento excelente, de que teña, digamos, ese elemento. Isto tamén o relaciona no propio texto, pois que a importancia que van a ter as leis, digamos, a hora de conformar unha comunidade política. As leis teñen a intención de facer
que os cidadáns pois se vexan obrigados a repetir esas accións máis virtuosas unha e outra vez. E así, co paso do tempo, pois acabaranas, digamos que interiorizando, e eses cidadáns pois irán adquirindo, digamos, ese comportamento ético, ese comportamento virtuoso, precisamente pola repetición. Por último, outro elemento importante do texto é o que xa sinalábamos do termo medio, de como sempre vai haber digamos, vicios por exceso e por defecto, e que a virtude pois ten que ver con ese termo medio. Neste sentido, chegamos a ser xustos, como decíamos, valentes ou temperáns a base de facer actos xustos, valentes e temperáns, e tendo como guía a recta razón, o termo medio, xa que tanto os excesos como os defectos destruen as virtudes e convértenas en vicios. E así el mesmo xa dicía de que un exceso de valentía é temeridade e pouca valentía é cobardía. Pois, digamos, aquí xa vemos este exemplo. Por último, en canto a este feito de como adquirimos a virtude, el tamén nos pon un exemplo moi coñecido que é o do citarista, digamos, o do músico. Podemos pensar hoxe en día nun guitarrista, ou nun pianista, ou no que sea. Digamos que para chegar a ser un virtuoso do instrumento, pois non só é saber que é unha citara, que é unha guitarra, que é un piano, sino, digamos, esa práctica, ese desenvolverse unha e outra vez, facer as leccións unha e outra vez, hasta chegar a adquirilo. Por eso, así é como realmente a virtude para Aristóteles é algo que se adquire, non é algo tanto co que se nace, como algo que realmente hai que chegar a hilo a través pois, deso, do esforzo, da práctica, da repetición, en base, basicamente, da costume. Unha vez visto isto, tedes unha serie de actividades, de novo sobre o texto, cal é o tema do texto, cales son os dous tipos de ética, cales son as formas de adquirida e cales son os seus obxetos, explicar por que as virtudes non son naturais nin antinaturais, que isto tamén está no texto. Aí, digamos que o que vai a dicir Aristóteles é que son conformes á natureza, pero digamos que non xorden por natureza, é dicir, non é algo que estea nun plano nin no outro. Podedes ver no texto para responder mellor a esta cuestión. Despois tamén tedes a cuestión de que é necesario para chegar a ser xustos, chega con saber o que é a xustiza e, por último, como explica Aristóteles no último párrafo, a importancia do termo medio para a virtude. Despois, tedes de novo, pois, como nos casos anteriores, o, digamos, sinalar como faríamos un comentario desto, sinalando que pertence a obra ética de Nicodemo, a cal, digamos, pertence a etapa aristotélica ou de madurez de Aristóteles. O tema do texto basicamente é a virtude, a distinción está entre virtudes éticas e dianoéticas, e tamén pois o valor do termo medio. Despois, sobre todo, habería que facer esta distinción entre os dous tipos de virtudes, as dianoéticas por un lado e as éticas polo outro. Habería que explicar, digamos, tamén como as virtudes non son por natureza nin contra a natureza, senón que están na nosa natureza poder desenvolvelas, e que isto ten moito que ver, como víamos, co de ser en potencia e ser en acto. Digamos que un individuo ten en potencia pois ser un individuo virtuoso, si realmente fai o que ten que facer, digamos que xa está na súa propia natureza poder chegar a iso. Por outro lado, pois tamén vemos que este texto podemos comparar con Platón e o seu chamado intelectualismo moral. Aristóteles non cree no intelectualismo moral, non chega con saber o que é a xustiza ou a valentía ou a temperanza para ser valentes, xustos ou temperáns, senón que fai falta toda esta parte da práctica, da costume, de adquirir as cousas a base de repetilas unha e outra vez. Neste sentido, o que vemos é que a virtude é unha cousa máis parecida a unha arte, como a dos músicos, que a un saber, realmente, como poida ser pois, ese outro tipo de coñecementos. Tamén sería importante falar do termo medio, da prudencia como guía da moralidade, e de que para Aristóteles pois, a virtude é un termo medio entre dous vicios. E xa víamos pois, o exemplo da valentía en relación á temeridade e cobardía, por exemplo. Unha vez visto isto, pasamos á parte da política en Aristóteles. O que vemos na súa concepción política é que para el non hai conflicto social ni mobilidade social. Cada quen encárgase das súas tarefas e ocupan os seus lugares naturais. Hai que dicir que Aristóteles neste sentido vai a naturalizar a escravitude, en especial dos que non son gregos. E tamén a subxugación da muller ao home.
Por outra parte, a concepción de Aristóteles é organicista. A cidade, digamos, é vista como casi como un ser vivo e como algo máis importante que o individuo. Digamos que el vai a poñer a comunidade por encima do individuo. Vai decir que a cidade é previo ao cidadán, que a cidade, a polis, non é produto dun pacto entre individuos que se xuntan para constituíla, como van a decir, digamos, os pensadores modernos contractualistas que veremos posteriormente, como son Locke, Rousseau, Hobbes. Para Aristóteles, o todo é anterior ás partes. O individuo non é concebible anterior ou desconectado do colectivo, da comunidade, da cidade. Un nace membro dunha comunidade. E digamos que Aristóteles vai poñer unha serie de exemplos disto que basicamente nos van vincular ca súa concepción da sociabilidade natural. O fundamental para Aristóteles é que o ser humano é por natureza un animal social e político. É dicir, que o ser humano realmente é ser humano se vive en comunidade. Se vive fora da comunidade é basicamente un animal. E digamos, é como un homínido, como un chimpancé, como calquer outro animal, pero digamos que non é realmente un humano. Porque, como di ao referirse ao organicismo, pois digamos que, e como veremos nos seus textos, pois o ser humano posúe a linguaxe, e a linguaxe é algo que só se pode conseguir falando con outros. Só se pode conseguir dentro da comunidade, non se pode conseguir illadamente. Por eso nos dependemos sempre dos demais. E a linguaxe, esta capacidade vinculada tamén á racionalidade, ao logos, pois é o que realmente nos vai a caracterizar aos seres humanos. E por eso, se non a desenvolvemos, non chegamos a ser realmente humanos. Toda esta concepción tamén se vincula a que o ser humano, pois como decimos, non sobreviviría ou dificilmente podería sobrevivir fora da comunidade, mentras que outros animais o poden facer de forma máis instintiva, e digamos que hai animais que desde que nacen pois xa teñen capacidade para desenvolverse plenamente por si mesmos, ou digamos que adquiren rapidamente, pois os seres humanos non. Os seres humanos necesitamos dos demais para poder facelo. Por eso digamos que Aristóteles fala desta sociabilidade natural, de que o ser humano é por natureza un animal social e político, porque non poderíamos sobrevivir fora desa comunidade. El di que os únicos que poderían facelo pois son os animais ou son os deuses, e nós pois non somos nin unha cousa nin outra. E no caso de que non quixéramos vivir en comunidade, pois máis que ser deuses, o que seríamos realmente é animais. Todos estes elementos podedes velo no texto de Aristóteles da Política, no que fala pois como toda a comunidade está constituída por algún ben, e como explica basicamente como se foron creando, digamos, estas sociedades, estas pequenas comunidades, desde a aldea, desde a familia, a aldea, a cidade, que xa sería a versión máis plena, porque sería autárquica, é dicir, xa tería todos os elementos para sobrevivir e vivir ben, e digamos que o ser humano necesita, digamos, da comunidade para poder sobrevivir. Sin ela, pois non pode sobrevivir. E como aparece no texto, pois por eso se fala de que o ser humano, o home, é un animal social, un zon politicón, e que o asocial, pois é por natureza, como decimos, ou inferior ou superior ao home, que sería neste caso, no caso dos inferiores, pois os animais, e no superior, pois os deuses. E incluso, pois, Aristóteles legitima, pois, acabar con estes individuos que queren vivir á marxe, porque di pois quen é tal por natureza tamén é desexoso da guerra, por ser como unha peza solta no xogo das damas. Digamos que é un elemento destructivo que hai que evitar. E despois é cando comeza a falar, como decíamos, do tema da linguaxe, e ademais, pois, Aristóteles vai facer unha distinción importante, que é a que os animais teñen voz, poden expresar unha dor ou un prazer, a través desto avisar a outros animais, e digamos que hasta aí chega a súa capacidade comunicativa. Pero nós posuímos a palabra, o logos, e esta sirvenos para ir moito máis alá. Podemos expresar o que é conveniente, o que é danoso, pero tamén o que é xusto e injusto, e podemos falar basicamente de como queremos construir a nosa comunidade política. Podemos pensar cara ao futuro e podemos dialogar, debater algo que os animais non poden facer. A este respecto tedes unha serie de actividades,
sobre cal é o tema, cales son as dúas razóns principais pola que Aristóteles defende a sociabilidade natural, se podería sobrevivir un ser humano que estivese só dende o nacemento e se podería facer un insecto, sobre que o que non é cidadán pode ser considerado un ser humano segundo Aristóteles ou non, e despois sobre que a distinción entre esta voz que posúen os animais e a palabra que posuímos nós. A continuación, pois tedes tamén, de novo, como habería que comentar este texto, explicando pois que o tema é a sociabilidade natural, digamos que esta obra pertence á etapa aristotélica de madurez, de novo. Despois, pois habería que enmarcar toda esta cuestión da sociabilidade natural na súa teoría teleolóxica da que xa falamos, de que para Aristóteles todo ser ten unha tendencia natural a algo, e digamos que isto pasa tamén co ser humano. O ser humano ten unha tendencia natural a desenvolverse plenamente a partir da racionalidade, e isto, como vimos, só pode facer nunha comunidade, porque illadamente non pode. Por eso, como se o ser humano só se pode desenvolver plenamente na comunidade, só pode desenvolver a súa capacidade racional, as súas potencialidades, pois na comunidade, este é o motivo polo que se naturaliza a comunidade, porque a comunidade é necesaria para o pleno desenvolvemento do ser humano. Despois habería que falar destas dúas razóns que dá para defender a sociabilidade natural, que como xa vistes ten que ver con esta incapacidade de sobrevivir illadamente, e por outro lado esta posesión do logos entendido como linguaxe e racionalidade, esta capacidade racional e demais. Habería que ver como se distingue os seres humanos dos animais, e tamén pois habería que falar destas implicacións políticas da sociabilidade natural. A cuestión é que o feito de sinalar que o noso estado de natureza de vivir en sociedade pode conlevar naturalizar elementos da súa organización, como por exemplo a escravitude, porque se para ser considerado humano, individuo libre e igual, hai que ser cidadán, o que non sexa cidadán non vai ser considerado ser humano, que é o que lle pasaba, digamos, a Aristóteles cando falaba dos bárbaros, dos que non eran gregos ou de outras comunidades, ou cando falaba dos propios escravos, que digamos que o naturalizaba. E a cuestión é que se pode contrapoñer cos filósofos modernos contactualistas como Locke, que o van criticar a concepción da sociabilidade natural, a cal tamén se asocia a idea de que a comunidade é máis importante que o individuo, e digamos que contra isto Locke vai defender que somos antes individuos, seres humanos, que cidadáns, e vai a defender que o que leva a defender, é que isto vai non levar a defender dereitos individuais que nunca se poden incumplir apelando á comunidade. Digamos que se para Aristóteles a comunidade está por encima do individuo e somos cidadáns antes que seres humanos, para Locke e os contractualistas como Rousseau, como Hobbes, digamos que somos antes seres humanos que cidadáns. E sobre todo no caso de Locke, pois el e a súa concepción, que vai ser a do liberalismo, pois vai defender que o individuo sempre está antes que a comunidade, que hai uns dereitos individuais que nunca se poden quitar ou eliminar apelando ao ben común, apelando á comunidade e demais. A continuación temos un texto de Aristóteles na que, digamos, el clasifica os diferentes tipos de réximes e distinga, digamos, cales son os legítimos de cales non o son. E temos outro texto vinculado no que vai falar de cal destes modelos el considera máis elevado e o vai distinguir dos outros. A cuestión é que Aristóteles vai distinguir os réximes rectos como aqueles que seguían polo interese xeral, de por outro lado os réximes torcidos dos réximes desviados, que son os que seguían só polo interese dos gobernantes. E vai a distinguir tamén os diferentes tipos de réximes en base a cantos son os gobernantes. Se hai un gobernante, se hai poucos gobernantes ou hai unha maioría de gobernantes. E a partir desto pois vai falar de 6 réximes políticos. Os réximes políticos, se só hai un gobernante, van ser, por un lado, a tiranía, cando é un réximen desviado, basicamente unha dictadura, e por outro lado, a monarquía, cando en teoría pois, é un réximen de un gobernante, pero que se guía polo interese xeral, que digamos en grego era a basileia.
Despois vai falar dos réximes de poucos, pois o desviado vai ser a oligarquía, que cando uns poucos seguían polo seu interese, sobre todo polo do diñeiro, e por outro lado vai falar da aristocracia como réximen recto dunha minoría, pero que son, digamos, os excelentes, porque aristocracia vén de aristoi, que son os mellores, os excelentes, e digamos que vincularíase a isto. Despois estarían os réximes no que goberna a maioría ou incluso a totalidade da comunidade, que sería, por un lado, a versión desviada a democracia entendida como demagogia, que digamos é a mesma concepción que daba Platón e que tiña que ver con esas asambleas na que os demagogos se podían facer co poder e na que non había leis, sino que digamos se podía impoñer esa vontade da maioría por encima das leis. E por último vai estar o modelo político ideal para Platón, ou para Aristóteles digo, que vai ser a república. E neste sentido a república, ou politeia en grego, vai ser un régimen político cercano a democracia en canto a que moitos van poder participar, e en outro lado cercano a aristocracia en canto a que se vai buscar esa excelencia, máis adicada sobre todo ao campo político. Por eso a república se vai vincular á virtude política. E como pon no propio texto, pois digamos que este modelo sempre vai buscar pois balancear, digamos, o peso entre os que teñen máis e os que teñen menos, vai buscar que a maioría dos cidadáns teñan, digamos, unha riqueza suficiente, e digamos que é un régimen máis moderado, é un régimen no que se atén moito as leis, moi institucionalizado, pero no que todos poden participar de diferentes formas. E digamos que lo que di é que isto pois é un modelo mellor que o da democracia extrema ou a oligarquía pura, e que evita sobre todo pois a tiranía e os excesos que pode haber por ambos lados. Digamos é a explicación que daba Aristóteles. Neste sentido habería que falar dos temas do texto, en que se distinguen os régimes rectos dos desviados, e este tipo de cousas. E cal é o régimen mellor para Aristóteles, que como xa vimos, e agora tería despois un exemplo, unha clasificación destes régimes políticos explicados, digamos, para que os visedes un pouco mellor e máis claramente, os régimes políticos distinguidos entre desviados e rectos, a forma de gobernar en base se goberna un poucos ou todos, e aí pois teríamos eso, tiranía, monarquía, oligarquía, aristocracia, democracia e república. En canto ao mellor régimen de todos, pois aquí volvemos a sinalar que este sería a república, o régimen no que todos participan, seguindo o interese xeral, que non é o interese da maioría, é o interese de todos, porque o interese da maioría sería o interese dos pobres, sería como na democracia. Pero o interese xeral, para Aristóteles, ten que coller ese interese, pero ir máis alá del. Ten que coller o interese de todo, e pensar como manter o propio Estado, como manter, digamos, esa propia sociedade. Por eso mestura elementos aristocráticos e oligárquicos, entre eles a elección dos mellores, con elementos democráticos como a participación de gran parte dos cidadáns. En ela o fundamental, como dicimos, é o respeto á lei. E bueno, pois as democracias actuais teñen moito que ver con esta concepción da república, da politeia de Aristóteles, porque digamos é un modelo de democracia na que existe pois o Estado de Dereito, na que digamos ten moita importancia a lei, as formas, e na cal o modelo de elección é, digamos, por voto e buscando, en teoría, pois os mellores para gobernar, porque o modelo de democracia máis puro era por sorteo, non por elección, para que así todos fosen rotando os cargos e puidesen participar. Con isto acabamos a unidade de Aristóteles, a parte dedicada a Aristóteles, e pasamos a falar do helenismo. O helenismo, como xa sinalábamos, é un período caracterizado porque as polis gregas deixan de ser autónomas e independentes, porque se rompe a idea de que os gregos eran superiores ao resto, e porque se produce, como decíamos, un certo individualismo derivado de que o individuo deixa de interesarse pola política da comunidade. A cuestión é que neste contexto é no que nacen diversas escolas filosóficas que van a ser post-aristotélicas e van a ter bastante influencia de Aristóteles,
como van ser o estoicismo e o epicureísmo, na que a cuestión central vai ser a ética, entendida como a busca da felicidade nun mundo que se derruba, como é o caso do helenismo, porque se caen todas estas polis gregas e digamos que todos caen baixo o imperio. Así como outras que debido a este derrumbamento pois afundarán no escepticismo e na dificultade de alcanzar verdades. Por outra banda, tamén é a época de gran desenvolvemento da ciencia helenística, como veremos tamén, con figuras como a de Arquímedes ou Galeno. Agora pasamos a falar do estoicismo. O estoicismo foi fundado por Zenón de Citium arredor do 336 antes da nosa era, naceu e morrerá arredor do 264 antes da nosa era, quen era admirador da figura de Sócrates e discípulo do cínico Crates. Ao redor do 300 antes da nosa era, no pórtico pintado, Estoa de Atenas, pois é onde vai a fundar esta escola, por eso se denomina estoicismo, porque vendo a palabra estoa, pórtico. Dos seus escritos sobre a natureza do home só conservamos fragmentos. Os estoicos teñen unha visión do mundo, unha cosmoloxía segundo a cal todo sucede por necesidade, e o único que podemos facer as persoas, sobre todo as cales queremos ser sabias, é tratar de coñecer esa necesidade, esa providencia, ese destino e aceptalo. Por eso o estoicismo vaise vincular con aceptar as cousas tal como son. A súa cosmoloxía ten influencias directas na súa concepción ética ou noutros termos no camiño que deben seguir as persoas para alcanzar a felicidade. Para eles, a felicidade lógrase vivindo conforme a natureza. Vivir conforme a natureza significa e exige elevar con plenitude e conciliación do propio ser e de aquilo que o conserva e o actualiza, algo que para o ser humano debe usar a razón para non guiarse só polos seus instintos. E agora imos a sinalar o máis fundamental do estoicismo, que vai ser a apatía. A apatía ou a negación das emocións, digamos que vai a consistir en que, para os estoicos, as paixóns son un erro da razón. Deste erro deriva a infelicidade do home. A noción de apatía, para os estoicos, é entón a eliminación ou a ausencia de calquera paixón, de calquera tipo de emoción. O sabio actúa fríamente, impasible, con resistencia. Os estoicos van a distinguir 4 emocións: o desexo dos bens futuros, a alegría dos bens presentes, o temor dos males futuros e a aflicción polos males presentes. E destas, a aflicción é a peor de todas para o sabio, pois este sabe que non existen males dos que deba doerse, pois coñece a perfección do universo e acepta todo o que lle acontece. E a cuestión é que esta concepción do destino xa marcado de antemán e da apatía do sabio, este, digamos, ascetismo, vaise a ter gran influencia en filosofías e religións posteriores, como vai ser o caso do cristianismo. E digamos que o estoicismo que vai nacer pois neste período helenístico pois tamén vai ter gran influencia no pensamento romano, con pensadores como van ser Cicerón ou como vai ser tamén Séneca, e digamos que a partir deles pois terá posteriormente influencia pois nos pensadores cristiás que tamén van a beber moito deste pensamento romano e sobre todo destes valores. Este, digamos, aceptar as cousas como son. Por eso no cristianismo, cando se fala de que o mundo vivimos a vivir como nun paño de lágrimas, pois ten que ver con aceptar pois con toda esta parte mala da vida, con aceptar, e por eso un dos valores fundamentais do cristianismo tamén é a resignación, non? Pois digamos que isto tamén xa está no estoicismo. Agora pasamos a falar do epicureísmo. Epicuro de Samos, pois viveu entre o 341 e 270 antes da nosa era, era fillo dun colono ateniense, viveu en varias cidades, entre elas en Lesbos, onde fundou a súa escola, que posteriormente trasladaría a Atenas, cara ao 306 antes da nosa era, nun xardín que comprou. Este é o motivo polo que o epicureísmo, aparte de chamarse así, tamén lle chaman a escola do xardín, xa que se desenvolvía nun xardín. E digamos que conservamos 3 cartas de Epicuro, na que recollemos o seu pensamento, que son as cartas dirixidas a Herodoto, a Pitocles e a Meneceo. Imos a ver nun momento cal é a concepción de Epicuro, pero é importante sinalar que Epicuro plantexa toda a súa filosofía basicamente case como un combate contra Platón. Neste sentido, a teoría do coñecemento de Epicuro é empirista,
digamos que as sensacións son o principal criterio de verdade, e vanse asentar nunha concepción atomista e materialista do mundo. En este sentido vai contra o racionalismo platónico, contra a súa concepción matemática e idealista do mundo. Por outro lado, pois como decimos, tamén hai que sinalar que Epicuro, pois, polo tanto, vai negar esa diferencia ontolóxica de explicación da realidade tal como facía Platón, vai a centrar a súa concepción moral nunha ética individual contra esa ética social que tiña máis ben Platón e que tamén podíamos ver no propio Aristóteles. Neste sentido, Epicuro ve a filosofía como o camiño para alcanzar o fin da vida, que é a felicidade. Isto, digamos, é algo similar ao estoicismo, e en ambos casos é unha influencia de Aristóteles, para o cal o ben era a felicidade. E Epicuro vai entender a felicidade como a liberación das paixóns. A investigación científica encamía a investigar as causas do mundo natural e non posúe outro fin, valor da filosofía, que este liberar o home das paixóns ou dos medos. Neste sentido, hai catro medos que o epicuroísmo quere acabar con eles. Quere acabar co medo aos deuses, demostrando que pola súa natureza feliz non se ocupan dos asuntos humanos. Quere acabar tamén co medo á morte, demostrando que non é nada por home, xa que mentres que existe home non o fai a morte, e cando chega a morte, pois xa non existe home. E despois quere demostrar ao home dúas cousas. Por un lado, a accesibilidade do límite do placer, é dicir, o fácil logro da felicidade, o fácil logro do disfrute, do placer, e por outro lado, a lexanía do límite do mal. É dicir, a brevedade ou provisoriedade da dor, que ten que ver con que se unha dor leve, pois rapidamente nos pasa, e se unha dor moi intensa, pois xa morremos e xa se acaba a dor. Isto é o que basicamente nos decía Epicuro. E a cuestión é que Epicuro na ética identifica a felicidade co pracer, mas non con calquera tipo de pracer, non como o hedonismo, que é unha corrente anterior e que moitas veces se asocia a Epicuro a era, sino que co pracer entendido como a ausencia da turbación, que é o que el vai a chamar pois ataraxia, e a ausencia da dor, que é o que el chama aponía. Neste sentido, unha concepción negativa no sentido de que non busca o pracer, sino que busca a ausencia desa turbación e desa dor. Antepón, ademais, os praceres psíquicos, a tranquilidade da alma, sobre os físicos. Defende como os estoicos o ascetismo, en tanto que a felicidade como limitación, autarquía e autosuficiencia. O ideal do sabio para o epicureísmo é a consecución da ataraxia, a imperturbabilidade. É capaz de rivalizar en felicidade cos deuses, en teoría este sería o sabio, e unha vez caídos os vellos valores, en un contexto de angustia e terror, pois tómase un novo camiño cara a felicidade entendéndoa como unha viaxe cara ao interior ou como un reencontro co noso interior. A vida como única fe e religión, contra Sócrates e a súa fe pois na xustiza e noutros valores. Agora pasamos a falar do escepticismo. O escepticismo vai a ser fundado por Pirrón de Elis, que viveu entre o 365 e os 270 antes da nosa era, é contemporáneo de Alexandro Magno e foi parte do seu exército. Puido ser influído no seu escepticismo ao ver nas súas viaxes como caían moitas doutrinas e povos que parecían indestructibles. Coñecemos as súas teorías pola exposición que nos deu delas Diógenes Laercio, que é un filósofo posterior. O filósofo posterior no que estaba pensando é Sexto Empírico. Digamos, Diógenes é alguén que recolle pois estes pensamentos, pero tamén os coñecemos grazas a Sexto Empírico, como veremos. E a cuestión é que fronte ás outras escolas que buscaban xerar unha doutrina en torno á vida e á felicidade, Pirrón sostivo que era posible unha vida feliz sen a busca da verdade. Fronte á regra racionalista dos gregos, Pirrón renuncia ao ser, negación do ser e a verdade, declarando que todas as cousas son unha vana apariencia. Non podemos coñecer a verdadeira natureza das cousas, nin cales son mellores ou peores, nin a través da sensación, nin a través da razón. Só nos podemos mover entre apariencias.
no plano do que as cousas son para nós e nunca no plano do que as cousas son en sí. Principio dualista, cousas para nós, vs cousas en sí, apariencia contra a realidade, que vai a ter unha gran influencia en Hume, en Kant e outros autores. E a cuestión é que a única actitude que cabe consiste en non outorgar confianza algunha aos sentidos e a razón, absterse de facer xuizos, en suspender os xuizos, que é o que se vai a denominar epogé, en non deixar se conmover por nada. Esta é a afasia, a indiferencia, a impasividade propia do sabio. Como vedes, pois, estoicismo, epicureísmo e escepticismo son camiños distintos que buscan esa tranquilidade, esa paz, esa, digamos, serenidade, esa felicidade que, digamos, nun contexto no que se derrumban as polis, pois xa non podía ser o modelo anterior vinculado pois esa vida comunitaria ou esa acción pola comunidade e demais. Por último, e para rematar a exposición, queda falar da ciencia helenística. A cuestión é que durante a época helenística Atenas mantivo a súa primacía no terreno da filosofía, pero Bérgamo, Rodas e sobre todo Alexandría, fundada no 323 por Alexandre Magno, converteuse nunha das grandes centros da cultura científica. Nesta cidade estaría un museo que reunía todos os aparellos para as investigacións médicas, biológicas e astrofísicas e a biblioteca, que reunía todos os libros, chegado a ter uns cerca de 700.000 no seu momento de máximo apoxeo. E a cuestión é que foi a biblioteca máis grande ata entón e acumulaba todo o saber da época, con materiais chegados de Grecia e Asia Menor, gracias aos viaxes tamén de Alexandre Magno e demais, e que sería destruída en dúas ocasións. No 48 antes da nosa era, que digamos despois volveuse a reconstruir, e despois xa a destrucción definitiva sería no século IV despois de Cristo, é dicir, na nosa era. E vamos a destacar tres elementos. Por un lado, os estudos filolóxicos, o nacemento da filoloxía da man de Zenodoto, o primeiro bibliotecario que iniciou a sistematización dos volumes, entre outros de obras como a Odisea de Homero, que son, digamos, esas primeiras grandes obras que nos chegaron hasta hoxe en día. Despois, hai que destacar tamén o apoxeo das matemáticas con figuras como Euclides, que foi, digamos, un dos primeiros científicos que se trasladou a Alexandría. Recordade que temos, digamos, que corresponde o honor de construir a suma do pensamento matemático grego a través dos elementos. Os elementos de Euclides, pois, é o que recolle pois, todo ese pensamento grego acerca das matemáticas, e digamos que a súa concepción basicamente seguiu sendo válida durante cerca de 2000 anos, basicamente hasta o século XIX, cando xurdirán tamén as matemáticas non euclidianas e outra serie de elementos, pero digamos que pois vai a ter moita importancia neste tempo. E por último, cabe falar pois dos avances da mecánica con Arquímedes, que viveu alrededor do 287 ou 212 antes da nosa era, e que foi o científico heleno máis importante por as súas aportacións á matemática, á mecánica e á física, como o chamado principio de Arquímedes, de que todo corpo mergullado total ou parcialmente nun fluido sofre un empuxe vertical dirixido de baixo para arriba igual ao peso do volume do fluido desaloxado e aplicado no centro do empuxe. E por último, tamén habería que citar a Aerón, quen foi o inventor da primeira máquina de vapor. E, para finalizar, solo sinalar que tamén nesta época haberá grandes desenvolvementos da medicina grazas a Galeno e, digamos, a outra serie de figuras, e digamos que por eso, en xeral, pois foi un período no que se desenvolveu especialmente a ciencia e por eso debemos recordar. E con isto finalizamos a nosa exposición.